4. Non há dúbida sobre iso. Noso Señor era un homen de oración. Cuando é onde Jesús oraba, a oración persistente, profunda. Nen sempre é conveniente. A oración eficaz exixe compromiso con tempo e lugar. Jesús exemplificou ese fato en Marcos 1, verso 35. Antes do amañecer do día seguinte, Jesús se levantou e foi para un lugar isolado para orar. Cuando Jesús oraba, ele oraba durante a calma do inicio do día, cuando non odía ninguén por perto, cuando non había interrupcións, ele pasaba un tempo de cualidade con seu pai. En cuanto súa mente estaba fresca e desimpedida pelos moitos detalles da vida. Vosella se levantou moito cedo de mañá para orar? Eses momentos costuman ser os máis revigorantes, os máis recompensadores, os máis preciosos. Onde Jesús oraba, ele podería ter ficado en seu cuarto ou mesmo na casa, mas non o fez. Ele encontraba un lugar solitario para se aproximar e se comunicar con seu pai como noso exemplo. Jesús oraba frecuentemente. Ele pasaba tempo de cualidade en oración. Orando cuando e onde as interrupcións non o incomodarían. Embora Jesús viese do Pai, ele sabía que súa forza estaba na oración. Entón, se Jesús precisaba orar, cuanto máis nos debemos. Se ele precisaba encontrar tempo de cualidade para orar, cuanto máis debería. E se ele consideraba necesario ficar longe dos outros en cuanto oraba, non deberíamos nós. Se você posúe un carro, sabe que precisa abastecelo regularmente, o ele para de funcionar. Você sabe que precisa alimentar seu corpo regularmente, ou ele morrerá. A oración é o combustível que alimenta o espírito do homem. E se seu espírito non for reabastecido por orações frecuentes, ele se esgotará e chegará unha parada completa. Cristo tamén pasou noites inteiras en oración. Lucas 6, verso 2 e diz: nun daqueles días, Jesús foi á montaña a fin de orar e pasou a noite orando a Deus, toda a noite en oración a Deus. Algumas persoas dirán: mas eu non posso facer iso, preciso descansar. Sim, você precisa descansar, mas tamén precisa pasar algunhas noites en oración. Concordo que non é fácil, mas é ario. Debe ter sido así con Jesús, pois multidóns frecuentemente querían apenas tocalo, cuanto ele debe ter precisado da renovación que viña desas noites a sós con seu pai. Pai, eu te pezo que eu non confíe nas miñas emocións, pois elas son fallas, mas sin no seu amor por min que eu confíe na súa palabra para ser a verdade que goberna miña vida acima do meu entendimento. Ayúdeme a recoñecelo e a acreditar en você mesmo que miñas emocións pozan dicer o contrario. O Señor é bon, confiável, e o Señor é gentil. O Señor é tanto todopoderoso cuanto todo amoroso. Que a paz de Deus que excede todo entendimento reine en nosos corazóns. Así como buscamos fixar nosa atención nele, que a confianza na soberanía divina e no amor infalíbel do